asociacións de mulleres rurais son moi importantes porque sacamos a xente da casa, hai pouca xente nas aldeas, entonces hai que mobilizala. Custa traballo, pero estámoslo conseguindo. A Asociación de Veciños é moi importante para os veciños da rexión porque a Asociación de Veciños, a través dela, se gestionan peticións aos organismos oficiales, como pode ser o Concello, como pode ser a Diputación, como podes ter unha petición ao centro médico. Un local donde se fai a maior parte das actividades. En carnavales, aquí facemos festas, aquí facemos papatorias, aquí ven xente nova, ven xente maior, de todas as edades. Ahora estamos dando curso de bolillos, estamos dando curso de cuero, estamos dando curso de flores, estamos dando curso de cociña. Na asociación levamos a cabo moitas cousas, porque temos pandeireta, temos risoterapia, temos horta, temos gimnasia, e moitas festas tamén, porque cando tal reunímonos e punto, armamos unha festa e listo. As actividades axúdannos a estar vivas, a reír, a disfrutar da vida, porque vamos traballando sempre, entonces agora pois hai que vivila física e mentalmente. Isto é moi importante manter estas instalacións, unha porque faz veciñanza, faz pueblo, faz unión, e aquí pois, é un sitio onde te podes reunir, onde botas unha parolada, onde ve os veciños. Queremos que isto que siga, que nos bote unha man para poder disfrutar disto, pero claro, para mantelo un pouquiño decente e ben. Bueno, eu desde a Asociación de Veciños, primeiro que quero agradecer á Diputación de Pontevedra que a partir de entrar este goberno que entrou agora, os colectivos todos teñen forma de pedir unha subvención para calquer traballo que queiran facer. Antes a Diputación daba nos cursos, pero agora sacaron o Plan Provincia Comunitario e, bueno, estas axudas veñenos moi ben. Nos planificamos montar algo de gimnasio no rural porque non o había. A axuda da Diputación, que colaboran moito, puñéronnos un baño para minusválidos, puñéronnos agua quente, puñéronnos todo luces luz de LED, portales, pintura, ventanas e portas. Realmente estamos moi contentos e moi de que nos apoyen e de manter isto. Temos a colaboración total do Concello e da Diputación, cousa que a Diputación anterior non daba ninguna subvención para os colectivos. Se non hai esas axudas, evidentemente a parroquia non das sufragado estes gastos. A subvención de 2025 vamos a ampliar o noso gimnasio. Que o presidente da Diputación nos siga dando subvencións e nos siga axudando, que é a forma de que os colectivos poidan tirar para diante. Queremos agradecer á Diputación a línea de axudas que dá a estas asociacións tan pequenas.